pase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Recoiro co pó de estrelas. Que canso estou. Ai, creo que vai sendo hora de ir dormir. Oxe, deixade aquí os zapatos. Ai, paréceme boa idea. Que onte cheiraba o cuarto a queixo podre. Pencas, axúdame a sacar isto que eu non podo. Ten os pés hinchados, Gaga. Menos mal. Estaba desexando que me quitasen o pé de dentro. Como lle cheiran os pés a esta xente. Normal. Todo o día na procura dos libros. Recoiro co pó de estrelas. Este cheiro non se vai nunha semana. Por riba o comandante aficionouse aos bailes de fogar do xubilado. Como siga así, as miñas tapas novas non chegarán a nada. Non me fales das tapas. Eu fui no zapateiro 3 veces nun mes. O zapateiro non, é que non me gusta nadiña. Estivemos a piques de quedar ali esquecidos para sempre. Deixadevos de queixas. Tamén se preocupan de ternos coidado. Ai, a verdade é que sí. Penca sempre se preocupa de que esteamos ben guapas cando saímos. É que dicides de min? Que sempre me pon crema Gaga antes de ir aos bailes. Creo que os nosos donos se merecen un premio. Si, unha sobre plantas anticheiros. Non, mellor o libro. Sí. Ai, así poden mandar máis enerxía ao planeta fantasía. Pois o libro que lemos nós todas as noites antes de dormir, regalámoslo a eles. Deixémoslles unha carta. Que pasou aquí? Se non recordo mal, onte deixamos os zapatos aquí enriba. Ah? É este libro? Ese non o trouxemos, nós. Mirade, alguén deixou unha carta. Pencas, lee. De parte dos vosos zapatos, este conto para salvar o planeta fantasía. Ben, non sabía que tiñamos zapatos tan simpáticos. Gaga, veña, mete o libro. Título: Xan e Pericán. Autor: Daniela Meixeiro. Ilustracións: Andrés Meixide. Editorial: Xerais. Xan e Pericán atoparon un buraco no chan e metéronse dentro por ver se había un tesouro. Primeiro entrou Xan, porque estaba máis gordo, e despois entrou Pericán, que tivo que acender un misto porque alá abaixo estaba moi escuro. En canto se fixo un pouquiño de luz, puideron ver 3 portas. A primeira, amarela, que tiñan as letras que dicían «Aquí é onde todo comeza». A segunda, verde, que tiñan as letras que dicían «Se entras aquí, nunca te perdes». E a terceira era encarnada e tiña un sorriso grande que non dicía nada. E decidiron empezar por esa porta. En canto abriron, viron a nena Elisenda, que estaba moi guapa co seu vestido rosa e un lazo grande que levaba na cabeza, e que ademais convidounos a unha festa que daba esa mesma tarde.
Xusto nese momento, Xan comezou a sentir un arrecendo como de pan fresco. E andando detrás daquel arrecendo, chegaron a unha cociña toda chea de fariña, onde unha bella rebella poñía 7 veliñas en riba dun pastel. E mentras as poñía, dicía: teño presa, que non chego para a festa. Así que, cando acabou de poñelas, colleu o pastel e marchou correndo. Nese mesmo momento, Xan e Pericán saíron do seu agocho e encetaron unha bola de pan que había en riba da mesa. E, ademais, Xan comeu 3 cestos máis de pan que había na cociña. Como é normal, despois de tanto comer, entroulle o sono e díxolle ao seu amigo: «Ai, eu vou quedar aquí a botar unha sonequiña». E puxose a dormir. Entón Pericán aproveitou para sair a dar unha volta. E tardou moito en marchar, pero tardou moito máis en volver. E cando entrou de novo na cociña, non encontrou a Xan por ningún sitio. Fartouse de buscalo, pero Xan desaparecera. E andando á procura de Xan, chegou Pericán ata a Porta Verde, que tiña unhas letras que dicían: «Se entras aquí, nunca te perdes». Abriu a porta e coñeceu o señor Don Torcuato, que vende vasoiras máxicas e arranxa zapatos, e preguntoulle Pericán se vira o seu amigo Xan. Pero Don Torcuato non vira a ninguén. O que si viu Don Torcuato foron os zapatos de Pericán e díxolle: «Eses zapatos que tes son para andar polo campo, non valen para andar polos ocos buscando tesouros». E un pouquiño daqui, un pouquiño dacolá, arranxoulle uns zapatos para non se perder nunca. E con eses zapatos, Pericán andou e andou ata que atopou ao seu amigo Xan, que estaba metido nun buraco. E preguntoulle: «Xan, que faz aí metido?» «Estaba mirando se había algún tesouro», respondeulle Xan. «E por que non entras?» «Porque non podo». «E por que non saes?» «Porque tampouco podo, porque comín tanto pan que engordei e quedei aquí atascado». Entón, Pericán agarrouno polos pés e tirou primeiro con moita forza e despois con moitísima forza máis, hasta que conseguiu sacalo de ali e os dous nenos puideron ir xuntos á festa que daba a nena Elisenda. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. A imaginación hai que usar para os colegas do cole namorar. Se usa a tua imaginación, poderás vencer un dragón. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. Para ser un marillo e navegar, a imaginación hai que usar. Se usas a tua imaginación, podrás ser piloto de aviación. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usas a tua imaginación, os xogos terán máis diversión.